Lolo anda en bicicleta. Cando tiña 6 anos, Lolo fixo unha cousa que desgastou moito os seus pais. Unha mañá de verán, porque quería ser bo, érguese cedo. Meteuse na cociña e púxose a preparar o almorzo. Como aínda era moi pequeno e sabía pouco, colleu unha pota e foi botando dentro dela azucre, fariña, mermelada, macarróns, chocolate, leite, azafrán e sal. Despois, púxose a remenxer todo aquilo ata que chegaron os seus pais, que levaron un desgusto enorme pola desfeita. Como consecuencia do desgusto, aquel ano, ao pobre Lolo, en vez da bicicleta que pedira, os reis botáronlle carbóns. O da bicicleta era unha bella ilusión. Lolo non entendía como o seu pai, que tiña unha bicicleta magnífica, andaba tan mal e caía tantas veces. En menos dunha semana, rachara 3 pantalóns e pillara a unha señora. Noutra ocasión, entrara sen querer nunha farmacia e tirara patas arriba o boticario. Desde entón, ao pai de Lolo chamábanlle burrabella, ganso e avión de combate. Moitos veciños, cando vían chegar na bicicleta, metíanse nos portais e pedían socorro. Lolo quería ter unha bicicleta para andar polo medio da rúa facendo chulería e dicir, soltando as mans e dando saltos. A verdade é que Lolo xa probara en segredo a bicicleta do seu pai no garaxe. Puxérase por riba dela, arrimando a unha parede por non caer. E facía ruído coa boca como se estivese guiando. Pero un día decidiu soltarse. Metou a perna por debaixo da barra e arrincou. A primeira caída foi bastante gorda e fixo un croque na cabeza. Na segunda, esloufou unha orella. Na terceira, estaba claro que Lolo ia ser un campión e foi non moitas tardes no garaxe. Como non poida saír á horta, por medo de que o visen desde a ventá da cociña, tiña que andar naqueles poucos metros, esquivando caixóns, maletas vellas, latas de gasolina, neumáticos, carretas, angazos, caixas de ferramentas, gallolas de paxos e unha cama vella. Desta maneira, Lolo converteuse nun fenómeno. Chegou incluso a andar sen caer por riba do rabo dun Sancho, e mesmo era capaz de saltar por riba da cama ou de subir no alto dun caixón. Un día decidiu experimentar ao aire libre. O problema era que se sacaba a bicicleta para andar pola horta, seguro que o vían desde a cociña. Entón, pensou no muro, que non se vía desde a casa, aínda que era demasiado estreito para andar por riba del na bicicleta. A pesar de todo, Lolo estaba decidido. O peor foi subir a bicicleta ata o alto, pois pensaba moitísimo. Acordouse de que se as formigas non son capaces de levar as costas un peso superior ao do seu propio corpo e pensou que el, que era un neno, non podía ser menos que unha formiga. O que máis sorprendeu a Lolo cando estaba arriba foi a altura do muro. Por iso, acordou que o mellor era mirar para diante, de xeito que colocou a bicicleta, meteu a perna por debaixo da barra e deu pedal. De pronto, sentiu só que quería correr, e puxose a correr a unha velocidade terrorífica. Ao chegar ao remate do muro, pegou unha freada perfecta e cun salto limpo deu a volta e meteuse a correr en dirección contraria. Estivo correndo daquela maneira durante case toda unha hora.
Mentres tanto, a nai de Lolo, que estaba na cociña, desde a fiestra, viu unha cousa negra como se fose un rato grande que camiñaba por riba do tellado do garaxe. De súpeto, decatouse de que aquela cousa era a cabeza do seu fillo. Pegou un berro, acudiu o seu home e dous xuntos baixaron a horta para ver que pasaba. Ao chegaren, quedaron paralizados a ver aquel mocoso correndo polo alto do muro daquela maneira entolecida, pegando aquelas freadas a 2 centímetros do final e longo dar aquel pincho no aire. Estivo a punto de lles causar algo malo. Despois daquela, Lolo estivo castigada 3 domingos sen cine, 2 sábados sen paga e un venres sen o postre de xeado, que llo cambiaron por unha mazá. Pasado de gusto, o pai quixo saber como facía Lolo para sosterse no alto do muro e o neno fíxolle unha exhibición. Iso sí, un pouco complicada, porque a cada paso o pai distraíao pedíndolle que baixase a cabeza para que a nai non o vise desde a cociña. Aquel día, durante o xantar, o pai díxolle a Lolo que en vez de correr polo alto do muro, podía andar polo camiño da horta. O día seguinte, que era domingo, Lolo ergueuse cedo. Foi á cociña e quentou un cazo de leite. Despois abriu a neveira e sacou marmelada, manteiga e zume de laranxa. Tamén preparou café. Cando tivo todo disposto, puxo a mesa e chamou os seus pais, que aínda estaban na cama. Almorzaron os 3 xuntos e pasaron o día moi alegre. Aquel ano, a Lolo os reis botáronlle unha bicicleta.